son os que impulsaron o outono musical e eles son quen o pecha. A banda de música de Chantada foi a protagonista do último concerto deste ciclo que fixo pasar polo auditorio formacións de referencia no panorama musical, tanto de estilo tradicional e tamén do universo das bandas e da música máis clásica. O auditorio estivo novamente acolledor pros músicos de Chantada que propuxeron un repertorio orixinal do que gozou un público de todas as idades.